Pois nada, chavales, vamos a ver aquí unha cousa. E vou a intentar facer uns vídeos sobre que vos parecen, vos me comentaredes, se vos valen, non vos valen, sobre todo para repasar estas cousiñas que nos poideron quedar atrás e nada, vos me diredes como que mellorar, que non mellorar, que vedes ben, que vedes mal. Vale, imos ao lío. Vamos a falar do tema 4, da diversidade climática de Galicia e España, de tempo e clima. Que vou a facer? Vou facer varios vídeos, non? Un pouco máis cortos, senón isto é un tochón. De que imos a falar hoxe? Pois hoxe imos a falar dos factores do clima xeográficos. Vale, hai distintos factores que afectan sobre o clima. Por un lado están os xeográficos, é dicir, aqueles que afecta o que é a corteza terrestre, o que é a superficie, e os termodinámicos, que son os que veñen da atmósfera, non? Os que teñen que ver ca atmósfera. Hoxe vamos a ver os xeográficos. Cales son eses factores? Por un lado está a latitude. Vamos a veros todos un pouco a pouco. Vale? A latitude, o cerca ou longe que estás do Ecuador. A situación da Península Ibérica, que veremos que está nun lugar moi singular. A oceanidade, como influe o mar. Veremos que o mar é fundamental no clima. O relevo, como é o relevo, a que altura estás, como está disposto, como está orientado, todo eso vamos a ver. Despois, para que sepades, pero despois xo veremos noutro vídeo, temos os factores termodinámicos, os da atmósfera, no que o principal, un dos principales, vamos, é o jet, a corrente en chorro, o jet stream, que é un vento super forte que ven sempre do oeste cara ao leste, vale? Xa falaremos del en detalle. Os centros de acción, os anticiclóns, as borrascas, as masas de aire, o propio aire e como se configura, e as frontes, particularmente nas nosas latitudes, a fronte polar. Vale, pois imos ao lío cos factores xeográficos. A ver, empezamos pola latitude. A latitude é a distancia que tes co Ecuador. O Ecuador é 0 grados de latitude. Conforme vas máis para o norte ou vas máis para o sur, vai crecendo a túa latitude. Non? Vas aumentando en grados de latitude. Ben, onde está a Península Ibérica? Pois na zona temperada do hemisferio norte. Moi ben. Por que temos estacións? Podemos explicar isto. Vamos a ver, que quede claro nestas, antes de nada, o que se move é a Terra, non o Sol. Pero para esta explicación vamos a traballar como se fora así. Vamos a ver, se ti estás tumbado no chan, ali na erva, no veranito, te pega o sol, na erva, na praia, te pega o sol de pleno, aí tes mogollón de calor, verdad? Aí estás quentiño, te dá o calor. Cando, sin embargo, xa é tirando a noitiña e te dá así como de lado, o calor é menor. Pois isto mesmo pasa ca Terra, cas zonas da Terra. Ben, o Sol dá directamente sempre entre as zonas entre os dous trópicos, entre o trópico de Cáncer e o trópico de Capricornio. Pasa polo Ecuador, entonces. Onde dá o Sol directamente a súa luz máis directamente ao longo do ano? Durante os equinoccios, na primavera e no outono, dá directamente sobre o Ecuador. Vale, sobre o Ecuador, sobre o centro da Terra. Na primavera, claro, vai avanzando, hasta que no verán chega ao trópico de Cancro, noso verán, o verán do hemisferio norte. Chega ao trópico de Cancro. Entonces o Sol nos está dando con menos inclinación, está máis cerca de nós, por eso temos máis calor. E vai baixando, volve aquí en outono, a Ecuador, e sigue baixando, e chega ao trópico de Capricornio, e aí é cando para nós o inverno, porque nos dá de maneira máis indirecta, e no é verán no hemisferio sur. Vale, isto debería ser simple, pero creo que teñades ben claro. Ben, acordade, calquer pregunta podes facer aí comentarios, lo que sea, non sei. Non sei moi ben como vou xestionar isto. Vamos alá. A situación da Península Ibérica. A Península Ibérica está nun sitio peculiar. Vale. Está nun sitio que é unha encrucillada de camiños entre masas de aire moi diferentes. O aire, digamos que funciona así como se estivera embolsado aquel que ten as mismas características. Entón, onde está a Península Ibérica? Está entre o Atlántico, desde aquí o Atlántico, que é un océano moi frío, é frío, un océano frío, e claro, as masas de aire, o aire que pasa por encima do Atlántico, vai a ser aire frío e húmido, porque pasa por arriba do mar. Sen embargo, para outra beira hacia da Península Ibérica temos o Mediterráneo. O Mediterráneo é como unha pociña.
O Mediterráneo está aí pechado polo Estreito de Gibraltar aí que requence, ponse a cocer todo o verán, é un mar quente. Vale, ten unhas temperaturas moi superiores do Atlántico. Entón, de aquí nos van a vir masas de aire quentes e húmidas tamén, dado que é un mar. Tamén temos masas terrestres moi diferentes, que son secas. Temos, sabedes o mítico, non? Ven unha ola de frío siberiano, ven daqui desde a profundidade de Rusia. Todo o continente europeo, inverno particularmente, claro, está cuberto de xeo, de neve, e o aire que se coloca encima se enfría moito. E é seco, porque ven do continente, non ven do mar. Pasa por zonas secas e é moi frío e esas masas de aire nos chegan. E tamén nos chegan de África, do norte de África, por exemplo, do Sáhara, temos todo o Sáhara aquí moi cerca, moi perto da nos veñen masas de aire moi quentes e moi secas. Entonces esa confluencia é a que vai facer que vai facilitar que haxa tantas diferencias climáticas dentro da Península Ibérica, que nun territorio relativamente pequeno haxa moitos tipos de climas moi diferenciados. O mar, xa vos dixen que é fundamental. Por que é fundamental o mar? A auga quéntase e enfríase, é dicir, varía de temperatura con moito máis despacio que o aire e que a terra. Vale, moito máis despacio. Entón, que ocorre? Pois que si vives pegado ao mar, as túas temperaturas se van a suavizar. O mar provoca que se suavicen as temperaturas, que non haxa nin tanto frío nin tanto calor. Canto máis cerca, que si estás pegado ao mar, o mar vaiche manter a temperatura estable, vai a moderar a amplitude térmica. A amplitude térmica é a diferencia entre o día máis quente e o día máis frío. A ver, aquí en Vila García de Arousa, aquí que faga máis de 40 grados é extraordinarísimo, vale? Eso ocurre extraordinarísimamente. E que neve, pois prácticamente nunca. É dicir, nunca fai nin moitísimo calor, e se é puntual, nin moitísimo frío, e se é moi puntual. Sen embargo, en Madrid fai un frío de carajo no inverno e fai un mogollón de calor. Abafas en Madrid no verán. Pois hai amplitude térmica, a diferencia entre o tempo o día máis quente, as temperaturas máis quentes e as temperaturas máis frías, é moito maior. A amplitude térmica é moito maior no interior que na costa. Ademais de, obviamente, aporta humidade. Claro, este factor é especialmente importante nas costas e nas illas, nos arquipélagos. Vale. O relevo fundamental. Todos sabemos que se estás nunha montaña, o tempo fai máis frío, non? Canto máis alto, máis frío. Onde neva? Neva nos cumios das montañas. Isto ven polo que lle chamamos o factor adiabático. O factor adiabático que nos di que de media, hai variación según se o aire é máis húmido, se é máis seco, pero para nós nos vai valer traballar ca media en xeral. A temperatura cada 100 metros que subimos baixa 0,65 graus ou 0,6. Podemos traballar con 0,6, a nos vale. Vale, cada 100 metros que subes, a temperatura baixa 0,6 grados. E iso conleva entonces que canto máis altura, máis frío. Os vai a determinar os climas de montaña. Pero tamén vai a afectar as precipitacións. Dados con as nubes son vapor de auga. O aire leva vapor de auga, leva auga en forma de gas. Que ocurre cando enfrías o vapor de auga? Condensa, convírtese en líquido, ou incluso se xa é moito frío, en sólido. Eso que vai facer que, si o aire chega por aquí, ven unha masa de aire por aquí, esta montaña, a miña man vai facer de montaña, o aire chega por aquí, entón empeza a subir, e que vai pasando? Vais enfriando. E conforme vai enfriando vai chove. Vale, despois veremos que pasa cando se acaba esa chuvia. Que pasa na outra ladeira. Pero eso verémolo noutra parte. Vale, seguimos despois aí. Pero por eso canto máis subes, máis precipitacións hai. E ás veces en forma de neve. Vale, máis alto, máis frío, máis auga. Ben,
a disposición do relevo. Como está o relevo? Que pasa na Península Ibérica? A Península Ibérica está rodeada de mar prácticamente por todos lados. É unha península, solo polo istmo non ten mar. Que ocorre? O relevo fai que o centro peninsular este moi aillado das influencias mariñas. Temos aquí o macizo galaico, os Montes de León, Cordilleira Tábrica, aos Pirineos, a costeiro catalá, o sistema ibérico, o sistema central, os sistemas béticos, os Montes de Toledo, todo eso vai facendo que o mar chegue moi pouca influencia ao centro. Por eso vamos a ter unha continentalidade, é dicir, un efecto de clima de interior máis forte no interior da península, nas mesetas, que na submeseta norte e na submeseta sur, que a que o mellor nos correspondería. Vale, reducen as precipitacións e fan que as temperaturas sexan máis extremas, sexan máis frías e máis quentes, que falábamos de Madrid antes. Vale. A orientación é fundamental. Vamos a ver, hai dous tipos, o que falábamos antes das chuvias. Ven por aquí o aire, non? Vedes aquí, ven o aire frío, pum, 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 húmido, en este húmido, non sei por que dixen frío, non ten por que ser frío, vai enfriándose, sube, vai enfriándose, entonces chove sin parar. Que ocorre? Chega un momento, chove ou neva, esa auga se vai das nubes. Que ocorre? O aire ten unha auga finita, non é toda del universo. Chega un momento en que non hai auga. E cando chega outra volta, o aire, cando empeza a dar volta, claro, vai a empezar a baixar e vai a empezar a quentar. Ademais, vai quentar máis. Vai vir máis quente, porque o gradiente adiabático, cando é seco, o aire, é superior, baixa a unha media de 1 grado cada 100 metros. Co cal, o aire que vai vir polo outro lado vai a ser moi quente e seco, e vai a resecar todo isto. Isto lle chamamos efecto Foehn. Isto é particularmente visible en España no Teide, en Tenerife. En Tenerife norte tes os ventos alixios dan dende o norte, vale? Soplan de norte a sur. E entonces na cara norte do Teide vas a ter a laurisilva, aí unha selva esplendorosa. Mentras que do outro lado é un deserto total. Tenerife Sur é super seco. Vale, eso é o efecto Foehn, froito das chuvias orográficas. As chuvias que teñen que ver ca orografía, co relevo. E despois tamén está a solaina e o lesedo, ou a zona sombría da montaña. Nós vivimos no hemisferio norte. Entón, dende onde nos estamos, o Sol, xa dixemos que o Sol incide directamente entre o trópico de Cáncer e o trópico de Capricornio. O Sol sempre está para nós cara ao sur, sempre está cara ao sur. Fai toda a súa viaxe no día de leste a oeste, pero sempre está cara ao sur. Entón, o que está orientado ao sur recibe máis calor. Se comprades un piso, miradelle ben que este orientado cara ao sur, porque se está orientado cara ao sur terá máis luz, terá máis calor, aforrarás calefacción, será mucho máis bonito toda a luz que tes dentro, vale? É importante eso. Do outro lado pasa o contrario. Cara a zona norte, vamos a ter o efecto contrario. Vai haber menos insolación, vai dar menos o sol, vai haber menos calor, vai haber máis humidade porque non se evapora, e vai facer, claro, isto na vexetación, e particularmente nas montañas o veremos cando vexamos as cliseries, ten grandes efectos. Bueno, vamos a deixar despois aí na descripción un par de vídeos, un que explica o efecto Foehn de verdad e outro que é unha tontería que fan os apellidos vascos para que o vexamos con un pouco de humor. E hasta aquí os factores do clima xeográficos, os que teñen que ver ca superficie, e no seguinte vídeo veremos os termodinámicos. Pois nada, vémonos en clase, ata outra.